Boas! Hoxe imos a falar do Sistema Universal de nivel 20. Como sabedes, estivo habendo uns cambios recentes en nivel 20 e, bueno, para o evento de On-Roll que fixeron hai pouquiño, pois tiñan pensado tamén sacar o tabuleiro 2D, pero, bueno, pois pos tempos, a vida e esas cousas non se puido facer, así que todavía están pendentes de completalo. Así que ese será outro vídeo. Agora mesmo sí que podemos falar do Sistema Universal, e o Sistema Universal témolo aquí diante dos nosos ollos, así que imos a ver un pouquiño como poder xogar empregando a plataforma de nivel 20 con calquera sistema, vale? Isto nos vai implicar ter que adaptar pois un pouco máis as fichas e demais porque, como sabedes, nivel 20, se accedemos dende a páxina de inicio e accedemos á sección de xogos, cubre estes xogos en concreto, vale? Hai fichas deseñadas para Pathfinder 2, que sabemos que de Pathfinder van a sair moitas cursiñas para nivel 20. Temos D&D 5e. Se preguntades por D&D 2024 ou 5.5 ou como a chame cada quen, pois, bueno, en principio, cando saia o SRD en español traducido, pois empezará a implantarse por aquí todo o tema. De momento, pois non, así que seguiré agardando a que saia o SRD. Logo temos o Rexurdir do Dragón, que xa estaba dende hai tempo, e D&D 3.5, que, bueno, como non se emprega xa demasiado, pois ten un poquinho menos de contido que os demais. Sabedes que existen libros de regras que podedes compartir. Quen é Patreon, agora mesmo nivel ouro, antes se chamaba nivel Dungeon Master, teñen acceso a funcionalidades en desenvolvemento e, por exemplo, os libros de regras son unha destas funcionalidades, co cal podedes acceder a crear libros de regras, ese vídeo ainda non o fixen, e así engadir contido. No Discord podedes atopar pois o contido que compartiu a comunidade se queredes pois empregar clases, razas ou que sexa que engadirán outras persoas, vale? Pero volvendo ao Sistema Universal, pois nada, dende aquí, dende a sección de xogos, poderíamos acceder e prememos en Universal. Aquí vemos a pantalla que tiña antes e temos aquí pois unha breve información, un exemplo dunha ficha de vampiro e as próximas melloras que están pendentes, vale? Agora mesmo sacouse pois unha funcionalidade moi básica para que podamos ir avanzando e xogando con outros sistemas, pero ainda lle queda percorrido, vale? Entón, pois, bueno, poderán subirse PDFs editables e dende aí xa se poderán pois facer os axustes que precisemos e, bueno, tedes aquí un pouquiño o sistema de modelos reutilizables probablemente funciona a través de libros de regras, pero, bueno, a ver como queda. E, bueno, é iso, máis opcións e demais. Estamos de acordo en que agora mesmo está unha funcionalidade moi básica. Entón, temos por aquí as personaxes que eu engadín para ver exemplos, creo que de feito están todas aquí, o ver todos sería o mesmo. E logo temos aquí pois as campañas, crear personaxes, que tamén o temos aquí arriba, vale? Básicamente o temos dende diferentes accesos. Así que, bueno, pois imos, por exemplo, a crear personaxe. A interfaz a que nos ten acostumades nivel 20, así que nada, pois engadimos aquí, vemos que teño nomes maravillosos de personaxe, así que engadimos aquí a personaxe Galaika, por exemplo. Aquí indicaríamos o sistema de xogo, vale? Pois o que queiramos engadir, pois Tulu, Zero, Kids on Bikes, o que queiramos, pois o engadimos aquí, vale? Neste caso, pois non me odiedes, pero aquí a ficha que teño por aí de exemplo é a de D&D, vale? Entón, pois poderemos poñer D&D, Universal ou o que nos dé a gana. Isto vai a ser no resumo da ficha. Logo, o concepto de personaxe. Isto se pensamos, por exemplo, en D&D ou en vampiro ou demais, temos os arquetipos, as clases, as razas, que como o concepto principal de personaxe. Entón aquí o poríamos aquí para que se amose tamén no resumo da ficha. Pois, polo tanto, pois se vampiro, pois poderíades poñer a que clan pertence. Teria que ter collido outro exemplo, porque vampiro non xoguei moito. Entón, nada, poñedes aí. Eu era Maccabi, vale? Así que, pois nada, se poría aquí. En este caso, pois é unha druida elfa. Vale, e logo a campaña, pois estas son as
3 campañas que teño agora mesmo disponibles en Sistema Universal, que esta é a que dirixín en On-Roll, que é de 0 arquetipos, esta é a que estou xogando, que é de Tulu, esta é a que estou dirixindo de líricas de drama, que é Fragmentos adaptado. Entón, bueno, por poñer un exemplo agora o metemos nesta, logo xa o sacarei. E aquí engadiríamos os puntos de golpe de vida ou o que empregue o sistema o que estemos para o que estemos creando a ficha. Polo tanto, pois poríamos de, pois iso, a vida, o karma, o maná, o que corresponda. E logo aquí temos a engadir a imaxe, como xa se fai no resto de sistemas. E isto sí que é unha novidade con respecto ao último vídeo que fixen, é que ao engadir unha imaxe para o retrato, o que fai é, pois... teño unha imaxe, mírate. É recortala. Vale, entón, pois nos permite aquí seleccionar a parte que queiramos, vale, para escoller só o rostro. E logo aquí, pois escolleríamos xa toda a imaxe. E logo aquí nada, se queremos engadir algunha información máis que nos sairá no resumo, pois aquí engadimos, vale? Información extra, se aprendo a escribir mellor. E logo a historia, pois... a Lamia é unha criatura mitolóxica e bla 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 bla. Vale? E notas, pois leva unha xoia que arrincou do corazón do mar, por exemplo. Isto xa dá para semente de aventura. E creamos personaxe, vale? Vale, pois aquí nada, temos o máis básico da ficha, que é o que acabamos de indicar, trasfondo, detalles e demais. Vemos aquí arriba o nome que lle puxemos, o concepto e a campaña que pertence. Aquí temos este simboliño é que é unha personaxe activa ou non, vale? Isto se pode cambiar tamén. E logo accedemos, bueno, se quixéramos volver á pantalla anterior, temos aquí arriba a dereita editar, e aquí onde está o de activo ou muerto no jugador, que é os músculos eses que acabamos de ver. E aquí poderíamos editar exactamente o mesmo que acabamos de tocar agora. Non lle vou a dar a eliminar, vou a mostrar. E volvemos e miramos as pestanas que ten, vale? Ten un pouco simplificadas as que xa sabemos que ten en D&D ou noutros sistemas. Aquí simplemente ten estas 3 como principais. En rasgos, isto é información que nos queiramos adaptar para a ficha ou algo que queiramos ver desplegando a ficha ou calquera anotación a maiores que non nos encaixe nas seccións anteriores. Entón nada, lle damos a engadir e aquí pois poñemos, non sei, valentía. Pois non ten medo a nada. Vou poñer en honra a Andrés sen medo a nada, sen medo ningún teria que poñer. E logo aquí pois indicaríamos mecánicamente o detalle da información, vale? Pois non é posible asustala, por exemplo. E poderemos engadir máis, e con engadir, e logo nada, damos de actualizar, e xa temos en rasgos esta que acabamos de engadir. Podemos editala, premendo aquí simplemente. E logo temos a sección de accións, que esta nos interesa especialmente porque son os dados que imos a poder lanzar, vale? Entón, nada, podemos aquí tamén facer os axustes que correspondan para as accións, e aquí engadimos unha, vale? Pois como estou xogando con ratas nas paredes, pois vou engadir nome de acción, vale? Pois se non ten tiradas específicas ou non imos a desglosalo, podemos poñer simplemente tirada básica ou algo así, tirada principal. E podemos escoller un icono que é o que logo nos aparecerá para escoller rápido. Entón, bueno, pois eu poño, por exemplo, un dado, porque tampouco é a gran cousa. E aquí a descripción se quixéramos indicar máis información. A posición a que nos van a aparecer as accións, temos que ter en conta que aquí tamén podemos facer carpetas, vale? Engadir de carpetas, fai tirada de dados ou sen acción, que simplemente podemos consultar, vale? Para acordarnos e ter aí pois o acceso rápido de pois ver percepción pasiva 15. Entón, pois o rato por riba, ese o tes na descripción, pois xa cho indicaría. Vale? Entón, neste caso é unha tirada de dados, e a posición a que queremos que nos apareza pois é a posición
a que queiramos, aquí como só vou poñer un, pois dá un pouco igual. E logo aquí engadimos a tirada, vale? Temos aquí exemplos de fórmulas, se queremos, para engadir, pois, a tirada de dado vai ser 2 dados de 6 máis o nivel de personaxe, porque se lle suma. Pois aquí a temos. Vale, neste caso, como aínda non hai moitas variables porque é o sistema universal, pois o temos así un pouco xenérico, vale? Se quixéramos aquí poñer máis 3 ou máis o que fora, aí estaría. Logo, tipo de tirada, isto é para categorizalas un pouco. Neste caso, pois é de ataque, así que, ou tirada en xeral. E o nome se quixéramos ampliálo, se non nos aparece o que puxemos arriba. E xa estaría, actualizamos. Podemos engadir máis, as que gustemos. Entón, basicamente, xa dende aquí poderíamos premer, vale? E temos a información máis básica da ficha. E logo, nesta sección, podemos engadir o PDF en sí. Entón, pois, por exemplo, nesta ficha, poñemos ficha. E aquí simplemente podemos seleccionar o icono que queiramos empregar. A icona. Entón, temos aquí, pois, o símbolo de alerta, ademais, pois, a que máis nos encaixe. Neste caso, a ficha sen máis. Poderíamos engadir, pois, se tiveramos o trasfondo en PDF, pois, outra ficha co trasfondo, bueno, outro PDF co trasfondo, o que precisemos. Así que nada, escollemos un que nos pareza axeitado. Aquí tamén poderemos indicar a orde. Neste caso a orde vai a facer referencia entre as pestanas de rasgos e a de accións. Vale, a orde que poñamos vai encaixarse entre esas, engadiramos máis seccións. Entón nada, aquí seleccionamos a ficha. En este caso eu teño aquí a miña primeira ficha que fixen nos meus tempos. Así que nada, seleccionamos a ficha e xa prememos en crear sección. E aquí, bueno, pois xa teríamos neste caso a ficha completa. Vedes que aparece aquí, entre rasgos e accións, e poderíamos engadir o que dixemos. Pois outro elemento co trasfondo ou que consideremos. Entón nada, xa temos aquí a ficha. Trasfondo, rasgos, accións. E iso, se queremos engadir máis, pois podemos. Agora mesmo podemos dende aquí arriba acceder á campaña, vale? E vemos aquí pois a información da campaña, as personaxes que están por agora engadidas na campaña. Vemos que igual que se pode facer no resto de sistemas que están engadidos, na parte das campañas de sistema universal tamén temos a opción de equipos. Podemos asignarlle aquí a persoa pois a cor do equipo, vale? Por defecto teñen personajes que de cor branca. E logo aquí, vedes, pois nada, simplemente engadimos a que equipo pertencen e onde poden ver. Entón, pois neste caso, se iso queremos que a vira Zupe, pois engadiríamos a cor morada. Esa estaría, por exemplo, aquí Angie, só pode ver ela, como temos agora configurado. Vale? E xa vemos aquí todas as opcións. E sería darlle a agardar. Aquí podemos tamén engadir máis personaxes dos que teñamos creados con este sistema, ou crear tamén dende aquí. Igual que en outros casos, podemos compartir a campaña con esta ligazón e cando premen xa se nos unen como participantes da campaña. Como noutras seccións está o diario de campaña, no que poden pois engadir textos que comparten entre todos. E aquí engadiron un buscador, que non me soa que estivera antes. E logo temos un bestiario no que podemos importar monstruos e crearos. Vale? Aquí podemos crear criaturas e dunha forma semellante a como está en D&D, e así poderíamos engadilas na campaña. Vale? Podemos engadir rasgos, tiradas de dado e demais. Ainda non creei ningunha, pero a ver. Podemos crear unha con 45 puntos de golpe. E podemos engadir tamén pois o concepto que teña. Pois neste caso imos a poñer demo, por exemplo. A descripción permitimos que se duplique e o nome do rasgo pois irá incontrolable. Por que non?
E a aire incontrolable pois permite empregar magias. Vale, aquí poderíamos, se isto estivese funcionando agora mesmo, porque o sistema universal non permite todavía engadir, bueno, en bestiario sí, se tiveramos creado algo, pero podemos engadir de momentos de nivel 20 collendo unha ligazón, por exemplo, dunha poción, e podemos engadir aquí, se quixéramos, e senón, pois nada, maxia de curación e dano de lume de 2 de 8, por exemplo. E logo podemos engadir accións, ademais de rasgos, igual que no resto de fichas, e máis información, engadir as accións tamén para as tiradas de dados, se quixeramos, e logo pois engadir a imaxe. Tirada de ataque. E podemos indicar se hai unhas palabras clave que recoñece para as tiradas de dado, como tirada de ataque, e logo xa identificaría os dados. E así poderíamos pois, facer a tirada dende aquí. E teníamos esta criatura engadida. Vale, pois aquí a temos, onde poderíamos consultala, ver a información básica. E se queremos editala, pois abrimos e lle damos aquí a editar. Vemos que ainda non está de todo adaptado a sistema universal, porque o resumo da táboa e demais pois está orientado a tipo e aliñamento e orixe dos sistemas previos. E logo nada, temos as tiradas a rexistro, onde podemos facer as tiradas coas criaturas, e aquí podemos engadir pois a criatura que acabamos de engadir. Non sei, engadimos 4, por exemplo, e escollemos aquí como se vai a facer o cálculo da vida, o equipo no que se verá e demais. E engadimos, vale? E temos aquí pois 4 criaturas. Para ver, como non engadín accións, non me saen. E temos aquí, pois... Bueno, me saen aquí abaixo. Podemos, como lle engadín unha acción, podemos vela aquí no inferior e tirar sen ningún problema. Así que nada, poderíamos gestionar dende aquí as tiradas e como o resto. Temos tamén a iniciativa, se queremos organizar, que toda a miña que ten menos 5, e aplicar os axustes tamén de quen pode editar, como nas outras campañas. E se queremos ver máis fichas de exemplo, aquí temos a creada por esta de fragmentos, como dixemos. Entón podemos pois ver aquí un pouco a ficha e as accións que eran engadiu. No meu caso, pois teño varias personaxes creadas e unha delas, estas, son de cero, da partida que se dirixiu en rol, e de feito creei como unha especie de base, de forma que se alguén quixera empregar esta, simplemente crearía aquí unha copia e logo xa adaptaría o que necesitase. Entón, bueno, pois aquí irían os rasgos, aquí non está moi definida, e aquí xa están as tiradas, porque en 0 sempre tiras 2, 3, 4 ou 5 de 10. E xa quedaría reciclando esta, pois podendo aplicar o que considerásemos. E logo aquí teríamos, pois neste caso aquí xa cubertos os datos de arquetipo e de aspecto e demais, e a ficha sería a mesma. Logo temos aquí unha personaxe xa de Rastro de Tulu, pois que vemos que están aquí un pouco, eu considerei que o que me interesaba meter en rasgos pois serán as habilidades nas que teño algunha puntuación a maiores, entón as podo ver aquí un pouco detalladas para telas a man, pero en caso do que necesite, pois podo ver aquí a ficha, e así case mellor. E podo, bueno, pois ter a información a man. E logo para as tiradas de dado, pois aquí lle engadín un D6, pero bueno, se necesitase outro tipo de dado, pois se podería engadir aquí. Así que nada, espero que poidades probar o sistema e aproveitar pois a información que vaiades vendo ou algo que se poida mellorar ou que sexa o comentades.
pero bueno, sabede que aínda está en desenvolvemento, pero que de momento se poden ir empregando así, e penso que resolve bastante ben, aínda que sexa por ter a ficha a man dentro da aplicación e poder empregar o registro de combate para ir levando as tiradas. Así que, bueno, como se poden ir configurando tamén a través das accións, pois pode ser unha boa alternativa para poder xogar os outros sistemas dentro da plataforma de nivel 20. Así que nada, seguides probando, xa me contades. Sorte nos dados.